Do noso grupo dos 20 recanteiros xa se estrearon aquí no plató do Luar 3 recanteiras e un recanteiro. E hoxe temos a outra que se vai estrenar, bueno, temos a dúas, pero primeiro Mon Sangueira, Sayasa Barcala. Hola a todos. Aquí a temos con nós. Mira, eu estive lendo por aí un pouquiño e sei que ti cantaches con Mónica Naranjo en Valladolid, non si? E fai 4 niños. Fai ben pouco, non? Si, fai despois foi na pospandemia. E agora ves a recanto, se non me erro, para que che coñeza todo o público e pasar un pouco de ser cantante afeccionada a xa unha cantante dos pés a cabeza que che coñeza toda Galicia. Sí, vais intentar. Vais intentar, vas facelo. Contame, que che parece a canción que che tocou? Que opinión tes? Ao principio desconocía a canción de todos os aspectos, tanto a sintonía, o que significaba esa canción, todo. Estuve un pouquiño atacada a primeira semana, pero despois metinme despois metinme nela e agora disfrútoa, que é o que se trata. Efectivamente, disfrutar a canción. disfrutala. E outra cousiña, ti ademais de ser cantante e ter unha voz fermosísima, tes un neniño, se non me erro, de 7 anos, non? Tamén moi fermoso. E ademais, eres unha desas supermamás que tamén traballas na sanidade, non? Sí, traballo nunha clínica de Santiago. Podes dicir onde traballo? Pois non xo sei. Porque lle quero dar un saludo a meus compañeros e a meus xefes, a Clínica Fanego de Santiago, Compostela. Saúdo dado. Bueno, eu creo que ti vas a ser a nosa coqueta romántica, por dicilo de algún xeito, non? Polo que estive vendo. Sí, son un pouquiño romántica. Un pouquiño romántica. Sí. Bueno, pois como eu xa o vin, pero os da casa todavía non, imos coñecer un pouquiño máis a Monse. Como no se ve, no se ve, acerquémonos un poquito que te quiero. Monse, qué fantástico estar aquí contigo. Contame, onde estamos? Pois estamos aquí na terra que represento, as terras das Sallas e da Barcala, unha comarca que quería representar pois levo detrás deste concurso fai 3 anos. Estás emocionada por estar en Recantos? Claro que sí, era unha ilusión que tiña moi dentro desde que seguía o concurso. Sempre estaba pegada á televisión e dicía cando será un momento, e por fin puido chegar este ano. Tonta por ti, por tu acento de pijito de Madrid. Monse é unha persona que se considera humilde, traballadora e polifacética. Sobre todo é unha persona moi extrovertida, que dicir son moi natural, moi sensible. E a pequena Monse xa era así de polifacética? Bueno, pois polo que me ten contado miña nai, con 3 aniños que aínda non sabía falar ben, sabía tararear as cancións. Non as sabía cantar, non sabía pronunciar, pero que tiña oído. Que me diga vida mía si te espero. Cales son os teus artistas de referencia? Bueno, o meu artista de referencia desde pequeniña, Mónica Naranjo, a miña ídolo. Timo Pastora Soler, o Natalia Jiménez, Laura Pausini, gustame moitísimo a nosa Luz Casal. E mulleres moi poderosas, sí, así como ti, con sí, moita forza, garra, que ves pisando moi forte, sí, non? A iso vamos, a ver, a probar a experiencia, a ver o que se aprende. Bueno, pois xa que me conocedes un pouquiño, son Monse, represento as terras das Sallas e da Barcala, a miña zona, espero que vos guste a todos, disfrutedes das miñas actuacións e vamos a por todas.